Camilo Nogueira, moi boa noite. Boa noite. Un auténtico placer telo de novo por aquí. É certo que temos unha excusa porque acaba de recibir hai uns días ese premio Trasalba, unha oportunidade, como decía, para falar devagar con vostede de cousas que están acontecendo que estou convencida de que lle preocupan, especialmente tendo en conta que son as cousas que lle levan preocupando en todos estes anos. Imos lembrar un pouco a biografía de Camilo Nogueira, nacido en 1936, como xa temos comentado, e con cousas na súa vida, na súa biografía como esta que imos lembrar. Mentres España se partía en dúas metades entre sangre e lume, Camilo Nogueira viña ao mundo en Lavadores, hoxe barrio de Vigo, en 1936. Fillo dun escultor e dunha modista, foi educado na rebelión anti o réxime, no laicismo e as ideas de esquerda que herdou da súa familia. Bo estudiante, compaxinou os libros cos deportes, especialmente o baloncesto no Club de Estudiantes de Vigo, que chegou á primeira división. Conta el mesmo que os únicos partidos que existían na súa xuventude durante a dictadura eran os de practicar algún deporte. Os outros partidos, os políticos, tardarían en chegar, pero Nogueira traballaría para conseguilo. A súa estancia en Madrid nos anos 60 para estudiar enxeñería industrial permitirolle entrar en contacto con Tierno Galván, Aranguren e Ruiz Jiménez. Na capital forxou a base dun nacionalismo que afondaba nos agravios os que se tiña sometido a Galicia. En 1964 volveu a Vigo para traballar en Citroën mentres estudiaba a carreira de Económicas. Na factoría viguesa chegou a ser responsable da metade de produción da empresa, tarefa que compaxinaba cunha acción sindical que o deixou sen emprego tras as folgas de 1972 por participar na concentración dos traballadores de Bazán en Ferrol, que se saldou con 2 obreiros mortos. Pai do sindicalismo galego e da formación Galicia Socialista que acabaría confluindo no bloque, home de consensos e de palabra. O seu obxectivo era rematar coa división entre socialistas e comunistas, sempre cunha visión aberta e europeísta. Foi redactor do Estatuto de Autonomía e da Lei de Normalización Lingüística e pasará a historia como un dos deputados autonómicos máis activos durante as primeiras 3 legislaturas da autonomía, labor que exerceu primeiro baixo as siglas de Esquerda Galega e despois baixo o logo do BNG, en ambos os casos pelexando por defender a identidade política da súa terra. Moi chamativa foi a súa labor posterior como deputado no Parlamento Europeo a partires de 1999, unha cámara onde sempre falou galego, idioma daquela vetado no Parlamento Español. A través da presidencia do Intergrupo de Nacións sin Estado participou na redacción do Tratado Constitucional da Unión Europea. Militar nun partido moi belixerante contra a política de Bruselas fixo que a súa defensa do espírito comunitario destacase aínda máis. A súa vontade de integración volveu relucir na derradeira asemblea do BNG, cando apoiou a unión do nacionalismo e alianzas con outras forzas escindidas. Galicia é o gran amor da súa vida xunto coa súa muller Paz e as súas fillas Alba e Natalia, que o fixeron avó. En novembro cumplirá 80 anos, boa parte deles traballando pola defensa constructiva dun país mellor para deixarlle os seus netos. Bueno, Camilo, 80 anos no mes de novembro, como comentábamos no vídeo, así que viviu os principais acontecementos do século XX, ese século XX no que aconteceron tantísimas cousas. Cando bota a vista atrás, bueno, como ve ese pasado? Todos eses acontecementos, bueno, pois tan fundamentais na historia contemporánea, que de algún xeito máis novo ou maior, formaron parte da vida de Camilo Nogueira. Diría que están moi presentes, non? Non digo que pasaron rápido, porque sería mentira, pero que están moi presentes. E que podo dicir máis, non? Adoito dicir que no barrio que vivíamos nós, que era un barrio de Lavadores, en Vigo, daquela, cando nacín eu, era un concello independente, como fora incluso Bouzas antes tamén. E despois, estando no Instituto Santa Irene das Travesas, eu teño a impresión de que eu non resultei afectado polo franquismo, non? O ambiente que vivía, non, é que me estuveran predicando continuamente contra o franquismo, incluso os acontecimentos da República, etc., aínda que meu pai descubrín despois, por un fillo de Bóveda, que formaba parte no 36 da directiva do Partido Galeguista en Vigo, non? Pero así como moita xente di, bueno, eu cando era neno, pois, os curas ou as monxas ou os falangistas e tal, me afectaron moito, non sei que, non sei quanto. Non sei por qué, a mí non me afectaron. O sea, máis aínda, eu penso que o Instituto Santa Irene
Pódese decir que era un instituto laico. Unha especie de burbulla. Non sei, bueno, é o único instituto público que había en Vigo, había despois outros colexios privados, etcétera, jesuítas, etcétera, non? Pero o ambiente non era de imposición das ideas do franquismo, que estaban ali, claro, nin a imposición de posicións religiosas non compartidas. Non sei por que foi iso, non sei por que iso, ainda que é certo que a miña casa formaba parte en Lavadores de un territorio que foi chamado a Rusia Chica e que a xente decía que chegara un momento en que isto acababa esperando a vitória dos aliados, posiblemente, non? O que pasa que os aliados despois, no ano 45... Decidiron que era mellor non intervir. Claro, apoyaron a Franco... E cambiou totalmente a historia iso, porque se chegan a votar a Franco nese momento, incluso a Guerra Civil contaríamoslo de outra maneira. Rusia Chica, decía que era o nome polo que era coñecido Lavadores daquela. Supoño que entón había unha certa... Supoño por os contrarios. Supoño que porque había unha certa militancia... Hubo as sociedades de lavadores, por exemplo, de toda Galicia tiña unha base fundamental en lavadores e hubo unha resistencia, de poucos días, unha resistencia. E, bueno, o que pasa que naquele momento a xente que podía oporse aos militares foi aconsellada de que non se meterán en líos desde o propio poder de Madrid, porque que pretendían que aquilo non iba a ter recorrido e realmente a tuvo, non? De tal maneira que a resistencia galega realmente depois se fixo a través das guerrillas, etc. Pero quedou un pouso aí republicano, por así decirlo, pero cando digo isto, reflexiono desde hoxe, entendes? O sea, non, son cosas que quedan esas experiencias na memoria, pero sí me quedou na memoria que eu realmente non tuve que superar... Non se sentiu agredido, digamos, non tuve que superar unha educación do tipo que antes describí. Non tuve que describir. Eso personalmente, o sea, como que sentiu unha certa protección, digamos, de todo ese entorno tan terrible que moita xente sí que viviu dun xeito próximo, digamos, pero dende o punto de vista de unha persoa contemporánea a todo eso, se botamos a vista atrás, estamos falando dunha guerra civil, dunha guerra mundial, vostede nacido xa aquí, dunha chegada á democracia en España, moitos acontecementos que uno sei, por exemplo, cando fala cos seus netos, como os conta, porque para eles pareceralles increíble, non? Que todas esas cousas foran vividas polo avó. Sí, pero foron vividas, pero razonadas desde hoxe, desde que fun un adulto, claro está, non? Eu quedaría no que dixen antes, non? Que así como o normal é que a xente teña unha experiencia condicionada totalmente polas ideas do franquismo e dunha imposición dunha religión absurda e tal, posicións religiosas, eu eso supereinos posiblemente por ambiente, non? Pero de forma posiblemente un pouco inconsciente, por así decirlo, non? E encontrei incluso os profesores do Instituto de Santa Irene, pois que non intentaban, daquela non intentaban en sí mismo impor as ideas do franquismo, non? Que estaban aí, claro está. Pero como se vivía a política na súa casa? Porque estaba lembrando que seu pai enterouse despois de que estaba na directiva do Partido Galeguista, pero había máis tíos, non? Meu pai foi discreto como todo o mundo naquele momento. Claro, non? Non era un momento deso, non? Pero tivo un avó que fora... Tanto así que chegou un momento que se desfixo o Partido Galeguista, non? Pero un dos seus avós era concelleiro republicano, se non me fala a documentación, outro fora alcalde de Lavadores... Sí, os parentes pola banda de meu pai, como a miña nai, foron, diríamos, da xente que estaba nas o ámbito republicano e moi especialmente nas hermandades contra os foros, etc. Meu pai e un amigo meu descubriu que estaba no pueblo gallego, foi encargado de facer o monumento aos mártires de Sobredo, en Salceda, e dicían, o xome escultor Camilo Nogueira era no 32, non? E porque asesinaran a unha muller e dous homes que a Guardia Civil que loitaban contra os foros, no ano 22, así, non? E entón se fixo ese monumento, que agora as asociacións de veciños celebran cada ano, etc., fun varias veces, foi derrubado polos falangistas no ano 36 e reconstituído na transición, non?
E estaba nese ambiente, non? Incluso teño o recordo de que nunha das eleccións da República chegou a miña vez, coñecín un panfleto que falaba dos candidatos e estaba Castelao e un tío meu, non? Tamén estaba de candidato. O sea que, pero non quere decir que, isto non quere decir que fora educado na rebeldía, por así decirlo, non? Me entendes o que quero dicir, non? Sí. Non, son cosas que recordas. O sea, non recorda que se falara de política, por exemplo, na súa casa. Non, o sea, non se falaba, pero tampouco se falaba no sentido contrario. Claro, bueno, que tamén sería falar de política no sentido contrario. Cando eu era un rapaz, se me poña a facer memoria, me parecían ridículos os falangistas que iban con as pernas ao aire, sabes? Ridículos, pero non lle daban medo tampouco, non? Unha cosa totalmente ridícula, eu nunca iba no ridículo, ni siquiera apreciando iso, non? Pero non foi que militara contra iso cando era un neno. O que pasa que, efectivamente, cando empecé a ser xa un adulto xoven, pois as tendencias iban por aí, non? Entón, a conciencia política de Camilo Nogueira, cando aparece, cando detecta que é un animal político tamén? Bueno, ahora cando foi a homenaxe de Trasalba e fixe un recordo de Otero Pedrallo, ali xa fixéramos no ano 63 un grupo que estaba pensando en Galicia, non? Sí. Hai veces que se dicen, bueno, en ese momento naceu Pegao, ou Brais Pinto, non sei cuánto, pero antes que eso, posiblemente, ou ao mesmo tempo, nós teníamos un grupo que tiña actividades, porque nos anos 60 empezou a actividade antifranquista. Hasta ese momento era puro silencio que había, non? E nos anos 60, cando Franco decidiu que había que abrir as portas a Europa de alguna maneira, ese momento coincidiu coa oposición, pero a oposición de todo tipo, política, estudiantil, obreira, etcétera, e empezou unha conciencia de que había que facer algo políticamente, pero antes xa, bueno, eu tiña, por exemplo, a Xaime Isla era profesor da escola, porque eu antes de ir a estudiar a Bilbao e Madrid, estudiar na Escola Industrial de Vigo, e Isla era profesor, era amigo meu, incluso, nese sentido, non? E había unha certa tendencia a, digamos, a ver o mundo de outra maneira, non? Pero foi nos anos 60 cando empezou o compromiso, cando volvín a Vigo nos anos 64, fui 4 anos presidente da Asociación Cultural de Vigo. Cando a xente fala da situación de Galicia objetivamente no aspecto cultural, etc., non se dá conta de como estaba a situación ali. Por exemplo, eu sendo presidente da Asociación Cultural de Vigo, paguei dos meus cartos, 2.000 pesetas, un cartel que decía galego na escola. Galego na escola era un acto revolucionario. Claro, supoño. Entón, claro, eu tendo a decir, ainda querendo que Galicia e o Estado español e Europa sea totalmente outra cousa, non deixo de comparalo con ese momento onde decir galego na escola era un acto revolucionario, non? E claro, ou que cando se decía, había, nada máis que había, eu creo que en toda Galicia, pero en todo caso en Vigo, había os morenos de lavadores, non? Sí. Eran cinco gaiteiros, por certo, o neto dun deles é catedrático en Múnich neste momento, e que iba a desaparecer a gaita. Así, a gaita galega desaparecía, non? E ora hai miles e miles de gaiteiros, non? Claro, entonces, a mí non me poden decir que ahora estamos peor que nunca, entendes? Porque eu podo decir que a cousa está mal e loitar para que estexa ben, pero non se me ocorre decir agora estamos peor que nunca, porque non estamos peor que nunca. Pero o mellor é que é máis complicado detectar onde están os malos, se me permite a expresión. O mellor antes era máis fácil saber cales eran os problemas e detectalos que agora, non sei. Non, pero vamos a ver, mira, non creo que me poña ahora como defensor de nada o que pasa hoxe, pero se eu discernir, e ademais estou pensando no futuro, como hai que facer para que as cousas vayan mellor, non podo esquecer que na miña casa, no Calvario, viñan os domingos xente que pedían para un enfermo. Pedían para un enfermo, viñan 2 ou 3 homes e pedían para un enfermo, non? E non podo esquecer que agora temos unha sanidade pública e educación pública, etc. E isto non me satisfai. Pero non me podo permitir decir que isto é mellor, que era mellor naquele momento, non? É simplemente o que me distingue de outra xente, non é que non loite por unha cousa mellor. O que pasa é que moita xente o que pensa é que isto está en risco, non? Que o que temos hoxe pode estar en risco. Sí, pero hai xente que estou de acordo con ela, claro está totalmente en contra da pretensión
digamos, do capitalismo neoliberal de apropiarse de todo e o Estado desapareza prácticamente, eso non pode levar a decir que desapareceu a sanidade pública, porque non é certo. E hai que saber, diríamos, apreciar o conseguido, porque o conseguido foi conseguido polos traballadores, e polos demócratas, entendes? Ou polos socialistas, ou polos nacionalistas democráticos. Foi conseguido. E queren arrebatarnos esa conquista. E estamos loitando para que non ocurra. E estamos comprometidos con eso e tal. Pero, ao mesmo tempo, para ser comprendidos pola sociedade, tamén temos que decir que isto é moito mellor, pero non é o que queremos. Que queremos outra cosa. E, sobre todo, non queremos que nos arrebaten o conseguido. O conseguido nestes anos. E, incluso, indo moita máis alá, eu creo que moita xente, cando fala ainda de revolución hoxe en día, que é cosa que comparto, non se dá conta que a revolución deste tempo é mellorar o conseguido. Mellorar a democracia, mellorar a sanidade pública, mellorar as pensións, mellorar tal. E entón, ese é o camiño para que a xente te comprenda. Non construir algo que xa está, non? Non, está aí, pero a partir de aí, eso é a auténtica revolución. A revolución non é cambiar todo, porque non é posible, por outra parte. A revolución é mellorar todo conseguido polos nosos antecesores, por así decirlo, non? Iso é a cuestión. Déxeme que falemos un pouco máis da mocidade de Camilo Nogueira, porque foi baloncestista, o comentábamos no vídeo, no Estudiantes de Vigo. Ten dito que foi tamén unha escola de vida, ese xito de entender o deporte... O deporte en xeral. Por qué? Porque o deporte, aparte de disfrutar do deporte, aprendes a sufrir. O sea, o sufrimento de perder un partido decisivo xogando fútbol, tamén xogando fútbol ou baloncesto, é increíble. O disgusto era tremendo, tardaba moito tempo en pasar. E entonces aprendes a encaixar as cousas negativas. Eu creo que así, supoño que... Vai ser un tolerante á frustración, non? Non, pero supoño que a xente que son a maioría hoxe en día, pois pensará de alguma maneira nisto, pero o sufrimento é tremendo. Eso é un aprendizaxe a sufrir extraordinario. Aparte de que, evidentemente, é unha diversión. Pero tense acordado dese sentimento de perder un partido noutras épocas da súa vida, en momentos concretos nas que as cousas non foron como vostede pensaba? Todos temos esa historia, pero eu creo que a experiencia do fútbol e do baloncesto tamén foi unha axuda, non? Creo que é así, non? Está ben. Bueno, decía antes esa expresión que creo que se utilizaba no seu entorno, bueno, naquela época de cando veña a volta, porque durante anos se tivo a sensación en España de que a dictadura iba a durar moito menos do que durou, se esperaba que os aliados reaccionaran, finalmente todos sabemos que non foi así. Ten pensado algunha vez como sería este país, como sería Galicia, si Franco non tivera aguantado ata o ano 75 na súa cama, como sería España, como tería sido isto? Pois como Francia, ou como Inglaterra, ou como Alemanha despois, claro. Cando veña a volta eu non sabía o que se significaba. Entón, eu sei que se escoitaba, incluso se decía que hubo un tempo de fartura. Pero ese foron os anos 40. A fame ou as dificultades foron superiores incluso na posguerra, que durante a guerra, non? E cando veña a volta, anos despois, dime conta de que era antes do 45. E pudo vir a volta. Pudo vir a volta. Simplemente os aliados occidentais tiña que decir naquele momento, pero comenzaba xa a Guerra Fría, que había que acabar con Franco. E non acabaron, e prejudicaron os que defendían a República, pois foron derrotados nese momento. Teño dito moitas veces que se nese momento lle soplaran a Franco, tiraban con él. E entón a nosa lectura da propia guerra civil e da historia cambiaría radicalmente. Apreciaríamos de outra maneira os republicanos, os nacionalistas galegos, os cataláns e vascos, todo iso, non? E a partir dese momento, pois habría dificultades, contradicións, como hai en moitos sitios, pero seríamos outra cosa. Pensei que, para pensar o que sería no Estado español, o que foi o que sería, pudo ser, que perdimos 20 ou 30 anos de pobreza, de represión, etcétera. E se no ano 45 pasara eso, pois seríamos de outra maneira, non? O franquismo foi realmente unha gran desgracia, porque o Estado español realmente non pudo constituirse democráticamente xa no século XIX, etc. E todo desembocou, toda esa perda do tempo anterior no século XX e do século XIX, desembocou nunha
intolerancia terrible contra o progreso democrático que en aquel momento estaba representado por la Segunda República. Pero cree, por exemplo, que España, que se reclama, ou que algúns reclaman como un Estado plurinacional, que se ten que sofisticar nesa consideración, Galicia sería distinta si esa relación que está sin resolver entre as nacións que forman parte do Estado español sería diferente sin a presenza de Franco? E como sería, Camilo? Bueno, vamos a ver... O Estatuto de Autonomía da República foi da República e da Cataluña e de Euskadi foi o único elemento republicano que está na Constitución actual. Todo o resto foi negado. Que pegada hai na Constitución actual? Pois o Estatuto de Autonomía que tuvimos que loitar para que Galicia fora reconhecido como nacionalidade que vin da Segunda República, non? Pero, efectivamente, a evolución sería normal. Non é que os republicanos foran partidarios da España plurinacional, porque, de feito, as tres nacionalidades reclamaron a República Federal por ese motivo e non foi. Foi un régimen diferente, non? Pero aceptaron que hubiera un Estatuto de Autonomía. E eso foi un progreso tremendo respecto da España do século XIX e do tempo anterior do século XX, non? E Galicia, como todo o demais, sería diferente. Eu, en todo caso, debería decir que, como non caiu Franco, acabou disolvendo o Partido Galeguista, non? Porque os propios republicanos dominantes e parte do galeguismo aceptaron a idea de esperar e que, mientras tanto, armar unha saída que fora aceptando a monarquía, unha monarquía parlamentaria, por así decirlo, non? Pero desde o punto de vista do evoluir da sociedade seríamos como Francia e non teríamos perdido 20 ou 30 anos. Eso foi unha cosa terrible, non? E os culpables xa sabemos quen foron, porque, efectivamente, durante a Segunda República houve cousas que non se deberon facer, non? O anarquismo non foi moi beneficioso nesa cuestión e outros sectores da sociedade tamén, de alguna forma, tuveron culpa, pero o fundamental foi un ataque dos militares e apoiador un golpe de Estado, na posición fascista e a amizade dos nazis, non? Camilo, como se nacionalista galego hoxe? Quero insistir no de nacionalista porque pode haber quen pense. Como se pode ser nacionalista hoxe? Pode haber quen relacione, por exemplo, a saída, que falaremos despois de si se produce de Gran Bretaña como consecuencia dunha presión nacionalista dentro de Gran Bretaña. Hai quen identifica os movimentos ultradereita con un hipernacionalismo tamén en Francia, ou en Holanda, ou en Alemanha. Como hai que ser hoxe ou como se nacionalista galego, Camilo? Bueno, a palabra nacionalista é moi maltratada. Non é o mismo o nacionalismo nazi, aínda que se utilice esa palabra, que un país que se considera nación e se independiza. Non podemos decir que son nazis todos os nacionalistas que fixeron prácticamente todos os estados de Europa no século XIX e no século XX. No século XIX, antes, no principio do século XIX, había 3 estados e 4 imperios, ou 4 imperios e nada máis, non? E os estados, a inmensa maioría dos estados que existen foron inspirados pola Revolución Francesa. E así existen estados, a propia Alemanha, ou Italia, pero todo. Irlanda, Grecia, e xa no século XX, son todos estados que nacen con afán de liberdade. Os estados consolidados, que ven que hai nacións internas que aínda consideran que non lograron o que querían ter unha nación propia, como outras que lograron no século XIX e no XX, tenden a identificar ese nacionalismo, é dicir, ese afán de liberdade como nación, democráticamente en xeral, como é manifesto, identificar eso con unha referencia que non ten absolutamente nada que ver. A palabra para isto que os nacionalistas que crearon os estados son democráticos. E se no momento que reclamaron a independencia, por exemplo, a dominancia era a aristocracia, poñamos por caso, eses estados acabaron sendo estados democráticos, porque non eran nazis ni nada deso. Entón, hai que ter moito cuidado. Entón, Galicia é o mismo, pero voltos á realidade, que Galicia é unha nación é moito máis evidente que calquer outro sitio do Estado español. Galicia, por exemplo, ten unha lingua que se fala en Brasil. O sea, que dirían os cataláns se tuveran un Brasil, non? O sea, o carácter de Galicia como na historia, porque a historia española en gran medida, de alguna forma, ignora a Cataluña, pero nega absolutamente a Galicia. Séculos e séculos de predominio do reino galego son tomados como
como casteláns. Incluso, desde 1500 tuvimos o título de Antigo Reino de Galicia. Éramos Reino de Galicia, que foi suprimido en 1833, E o carácter propio de Galicia, por exemplo, eu creo que é unha auténtica epopeya que o campesiñado galego, os mariñeiros, os artesanos, conservaran a lingua propia e a lingua do mar e do campo e dos oficios é infinitamente máis rica que o mundo industrial, porque aí está todo, están as familias, o tempo, etc., non? Eso aguantou durante 5 séculos. Que outra parte do estado do mundo aguantou todo iso? Se me poño a pensar, nunca fixe un estudio sobre isto, de como se pudo a sociedade aguantar a lingua propia, ademais, evoluindo da mesma forma que o portugués, que está aí al lado. O sea, non é que fixéramos unha especie diferente da outra lingua irmá, que naceu aquí, por outra parte, non? Pero aguantou iso, e hoxe en día, ademais, é unha excepción no mundo inteiro, porque, claro, é un país relativamente pequeno, pero que ten países de África, que falan a lingua que naceu aquí. Ali dicen cellas, nariz, peito e cabelo. En Angola, por exemplo. Que en Angola, por exemplo, non? Así, o sea, por lo tanto, ese nacionalismo galego, un nacionalismo que cree Galicia como nación por sí misma, e que sempre, e non nós, tamén os predecesores, tomaban a Galicia como parte de Europa. O sea, por lo tanto, moitas veces digo a compañeros que é contradictorio que se son nacionalistas galegos e herdeiros de Otero Pedrallo, Castelao, etc., sexan anti-europeos. Porque, claro, incluso non recoñecer que, efectivamente, Galicia forma parte da Constitución de Europa. O sea, o feito de que desde Islandia hasta Rusia hai camiños que desembocan en Santiago, hai historiadores por aí adentro que digamos, o recoñecen de unha forma... O Camiño de Santiago, a importancia na construción europea, non? Do Camiño de Santiago. Claro, ainda hoxe, non? Nunha identidade. Claro, entonces, Galicia non é unha parte do Estado español, non é eso. Galicia non é española porque o Estado español, na súa Constitución, nega a Galicia. Nega eso. Incluso dice que é un país excéntrico e desusado, non? Cando incluso hai unha lápida en Ortegal que dice que Galicia linda norte con Inglaterra, ¿no? Sí. Incluso ahora podemos decir con Brasil. Sí. O sea, ese mérito en Galicia, acompañado ca idea democrática de defender digamos, un proxecto como a da Unión Europea, é o que pode facer que hoxe en día o nacionalismo galego, diríamos, sexa apoiado pola sociedade galega, por así decirlo, non? Vou a preguntar por eso, porque falaba deses 5 séculos de resistencia dunha lingua que se mantivo, pero que está pasando entón hoxe co galego, Camilo? Nunca, teóricamente, tivo tanto apoio institucional, nunca estivo tan presente nas escolas, e parece que a xente moza non quere falar galego. Que está pasando nestes momentos no país? Vamos ver. Hoxe en día, as linguas que non teñen un Estado propio, e cando digo Estado, quero dicir unha institución de tipo estatal, pode non ser un Estado independente, pero unha institución que teña soberanía sobre esa cuestión, están en perigo, o galego e o catalán. Moito máis o catalán que o galego, porque o galego ten a retaguardia de todos os países que falan galego no mundo, non? E nese sentido, se nós chegáramos a ter un goberno que se sinta como galego no outro tempo, estaríamos moito mellor na cuestión da lingua. Pero eu en Santiago de Compostela, cando vou pola rúa, a xente que me cruzo con ela fala galego prácticamente toda. E cando vou a un sanatorio, por algún motivo, a xente que está ali esperando polo médico fala galego. Pero se vai a un colexo dunha cidade, o mellor non falan tanto galego. Estou seguro que no Hospital Clínico de Coruña, se a xente vai ali, a maior parte da xente fala galego. É certo que hai rapaces que non lo falan, pero sábeno, por outra parte. Pero neste momento está aparecendo unha xeración nova de xente que procede do mundo rural, entre comillas, mundo rural, e que vai directamente dai á universidade e mantén a lingua. Incluso mantén a lingua coa fonética propia, a fonética da Costa da Morte, por exemplo, non? Entonces, eu creo que non foi a cousa como debido, e digo eu que fun o que presentei a primeira lei do Parlamento galego, a lei de normación lingüística, foi presentada por min, foi aprobado por unanimidade. O sea, nesto tamén é optimista, Camilo Nogueira. Pero fun eu que presentou esa lei.
e foi aprobada por unanimidade. E os discursos de todos os partidos son admiráveis. Hai que ir ali para ver como foi iso. Se continuara ese recorrido, estaríamos moito mellor. Pero agora, o reto realmente é que haxa un poder que recoñeza a lingua como a súa. Pensa que non hai moitos anos, membros do Partido Popular participaron en manifestacións en Vigo, en Coruña, en Santiago, de Galicia bilingües. Claro, contra o galego, é unha cosa tremendo. Porque o feito de que aquí falamos dúas linguas, o Estado español debía considerarlo como unha riqueza. Eu dixen a presidentes sudamericanos, algún presidente galega, cando lle dixen, eu son dun país, Galicia, que é o único país do mundo onde se falan as dúas linguas de Latinoamérica. Isto non se di. Non se di. E eu fun, claro, cando era, sobre todo, diputado europeo, eu fun a asamblea do PT, do Partido dos Traballadores, donde por fin se elixiu a Lula e por fin foi presidente, porque antes se secretaron moitas veces, ¿no? Estuve en Recife, ¿no? E entonces ese recoñecimento é absolutamente necesario, ¿no? Necesario. E, polo tanto, isto creo que estamos mellor que cando eu paguei aquí a cousa. Tamén nesto, como sempre, o optimismo existencial de Camilo Nogueira presente. Pero ao mesmo tempo, eso non me permite en absoluto deixar de luitar pola cuestión. E a expresión política do nacionalismo? Hai un certo fracaso, digamos, nos partidos políticos encargados de trasladar á sociedade a expresión política do nacionalismo á vista de como está representado nas institucións nestes momentos os partidos... Bueno, eu a xente que loitar por estes objetivos non lle aplicaría, diríamos, a palabra fracaso, non diría eso. Porque os galegos non votan partidos nacionalistas? Non, pero vamos a ver. Non diría fracaso porque sería injusto, pero houve moitas torpezas. Porque, claro, nos primeiros tempos, por exemplo, desde a esquerda galega no Parlamento galego, os progresos que se fixeron en gran medida foron iniciativas nosas, en moitos sentidos. Desde a lingua hasta as autovías e a sanidade pública e todo iso, non? Pero incluso no COBNG fomos a segunda forza, Sí. Gobernamos en 6 dos 7 concellos. En 3 deles diríamos, alcalde do BNG. Conseguimos, sin acompañarnos de ninguén, un posto no Parlamento Europeo. Tratamos aí cos escoceses, cos catalanes, flamencos, etc., e impulsamos un movimento que se está manifestando ahora mismo na Unión Europea, Por lo tanto... Xa, pero nestes momentos, Camilo, o Bloque é un partido político en aprietos. Bueno, como vou a negar eu, se estuve loitando polo contrario, non? Claro. Pero por qué? Por qué? Bueno, eu creo que por torpezas, non? Torpezas graves, ademais, non? Pero o que pasa que agora as torpezas já pasaron, ou están aí, e eu defendo que haxa unha confluencia de nacionalistas democráticos que nos leven por outro camiño, e é posible, non? Pero o propio nacionalismo galego ten que deixar ideas antiguas, non? Por exemplo, o nacionalismo galego ten que ser un nacionalismo democrático nun Estado plurinacional, ou se acaso de forma independente, pero que se contemple como parte da Unión Europea. Porque se en Galicia ou en Cataluña se pode falar do reconvencimento da plurinacionalidade é porque existe a Unión Europea. Se houbera unha fronteira nos Pirineos, a ninguén se lle ocurriría iso, non? No Bloque durante moitos anos sigue habendo xente que bastante... Pero non sería eu, eu en todas as ocasións defendín isto e defendín incluso no propio Parlamento Europeo, non? Pero que a situación agora di que os partidos políticos non están á altura da sociedade galega, xa veño a repetir moitas veces e quero que seja así. Pero espero que a cousa se poda modificar. Como está observando todo este movimento que se chama En Marea? Como observador de excepción, digamos, de luxo, como coñecedor de todo o que ten acontecido no país nestes últimos anos, por que cree que aconteceu este fenómeno, que apareceu na política galega, que tivo éxito electoral que tivo, ainda que nestes momentos ese espazo este en discusión? Por qué? Bueno, pense que moitos dos dirixentes das mareas son antigos militantes do BNG, non? Certo. E a min que se organicen desa forma e que teñan un certo éxito nas eleccións, a mí non me parece mal en absoluto, pareceme ben. Pero non podo deixar de pensar que realmente aí hai un elemento que é unha cesión
a posicións españolistas, non? E non é por denigrar o españolismo, simplemente que non dependen, diríamos, de política estrita do Estado español, e creo que para Galicia debe haber partidos políticos propios e que teñan esa dimensión de pactar con calquer partido español en calquera circunstancia, etcétera, e iso non está resolto en absoluto, mas aínda pode que se coloque nos próximos tempos, non? Eu creo que tanto Galicia como Cataluña e Euskadi, si queren algún día ser recoñecidas como nacións, teñen que ter necesariamente organizacións políticas propias, non? Cando foi a sentencia do Tribunal Constitucional en 2010, quedou eso de manifesto. O sea, ou con organizacións políticas propias te organizas para ser nación, ou senón non hai nada que facer. De Madrid non vai haber ningún regalo respecto disto, ningún. Incluso os que aparentemente comprenden a nosa posición, pero non vai haber, porque o Estado español ten un elemento cerrado, difícil de resolver, por así decirlo, non? E pode haber unha convivencia no Estado plurinacional, claro está, pero o problema non está en Cataluña, Euskadi e Galicia, o problema está en Madrid. Faime gracia porque esa consideración de algún xeito parecido hai uns días, bueno, pues o verbalizaba, digo, bastante parecido Xosé Manuel Beiras nunha entrevista que tivemos aquí nesta mesma mesa. Pensa que Beiras volverá ao Bloque Nacionalista Galego? Bueno, teño que dicir en sentido que me parece moi ben que a Beiras lle pareza o mismo, non? No, quero dicir que me fai gracia porque ao final había un plantexamento en relación cas forzas políticas de Madrid bastante semellante ao que está dicindo. Non vou entrar na cuestión de o que fai ou non fai Beiras, non vou entrar nesa cuestión. Non, porque dicía, bueno, como persoa que está diante dun... O que sí digo é que, se non é agora, despois das eleccións, pois ten que haber unha confluencia de nacionalistas democráticos que se den conta de cal é a auténtica revolución deste tempo, como dixen antes, como é necesario estar de acordo, o sea, potenciar a idea fundacional da Unión Europea e como temos que considerar como propio que existan países no mundo inteiro que falan galego, non? Porque hai organizacións políticas nacionalistas, incluso négase que os brasileiros falen galego, Eu estuve moitas veces ali e a mí ninguén me dixo que non me comprendía, non? Algúnas veces me tomaron por ser un padre, porque os padres, o sea, os gregos, tanto en Portugal como en Brasil, falan un portugués máis próximo ao galego e máis auténtico, máis próximo ao galego que non o lisboeta que acaba con todas as sílabas, etc. Pero eu falei con todo o mundo en galego sempre, no propio Parlamento Europeo, falei en galego, pero pénsese que cando eu falaba en galego no Parlamento Europeo durante 5 anos, en Madrid, se eu fora diputado en Madrid, estaría prohibido. Non podía, claro. Para mí eso ten moito valor. Ten moito valor, entendes? O sea, respecto da miña concepción da Unión Europea. E iso, claro está, que eu defendo, son socialista nese sentido, pois defendo unha Europa diferente, está claro. Imos falar enseguida de Europa, pero por rematar co outro asunto. Pronostica, entón, que os nacionalistas galegos van estar xuntos outra vez? Non é que pronostico, digo que quero. Pero que vai pasar, non? Pero o desexo é ese. Neste momento, non. Eu creo que os que serían ambas partes, por así decirlo, están moi cerradas neste momento, non? Tanto uns como outros están moi cerrados, en fin, eu, como é coñecido, defendín a outra postura desde sempre, non? Pero eu desexaría que houbera un milagro daqui a un par de meses aínda, non? E eu o apoyaría, sinceramente, non? Se así fora. Bueno, falábamos de Europa, que eu non sei, despois me contara, falábamos antes de empezar a entrevista, antes, fora de cámara, sobre a sensación que ten con respecto a Europa, e insisto, nese optimismo existencial de Camilo Nogueira, pero quería preguntarlle, lóxicamente, por ese Brexit que acontecía, eu non sei se de forma inesperada ou non tan inesperada hai uns poucos días. Está ferida de morte a Unión Europea con esta saída de Gran Bretaña ou non se vai producir finalmente como algúns pronostican? Eu non nego que eso teña incidencia na Unión Europea. O que está ferida de morte é o Reino Unido. Porque si gañan, si continúa o Brexit, Escocia e Irlanda do Norte están fora do Reino Unido, e o Reino Unido ni siquiera se poderá chamar Reino Unido, porque o Reino Unido porque se integrou a Escocia, por certo, con un rei escocés. É unha cousa curiosa do Estuardo, non? E, por lo tanto, de unha irresponsabilidade infinita de tomar semellante determinación sabendo que
hipotéticamente supón a desaparición da Gran Bretaña, non? Claro, pero por que é irresponsable convocar ese referéndum ali e non sería irresponsable convocalo en Cataluña? É un paréntese nada máis, porque hai quen aseguraba que tamén a celebración dun referéndum en Cataluña tamén significaría a ruptura de Cataluña, non a ruptura de Cataluña con España. Pero vamos a ver, as posicións defendidas na Gran Bretaña foron tamén posicións que son inaceptables para a Unión Europea. Porque unha das virtudes da Unión Europea é que somos cidadáns europeos. Todos nós, ti e máis eu, somos cidadáns europeos. E temos dereito a traballar en cualquier parte de Europa, en Eslovaquia ou no Reino Unido. Entón, eles querían unha Europa radicalmente diferente. Eso é moi importante, eso explica a cuestión. E entón, hubo un movimento, por certo, potenciado por certos medios como os de Murdoch e tal, que veñen machacando desde aí décadas e décadas e décadas, pois tomaron unha decisión que son libres de tomala, claro está, eu teño que respetalas, pero moi irresponsable porque non tuveron en conta o que pasa. Por certo, en Londres votaron a favor de permanecer na Unión Europea, e tamén nunha parte de Gales, aínda que en conxunto non, e en Escocia e en máis sitios, creo que Manchester, por aí, non? Entonces, non sei que pasará aí, pero, bueno, pero en todo caso, non estou seguro de que se avance esa idea, de que finalmente se produza esa saída. Non estou moi seguro porque unha das virtudes do Reino Unido é que o que di as cámaras dos comuns vai a misa. Aí non hai poderes fácticos que digan isto ou aquelo. Se o di a Cámara dos Comunes, está ben, non? E a Cámara dos Comunes neste momento hai 460 partidarios de permanecer en Europa e 160 contrarios. E se hai ahora novas eleccións como consecuencia da dimisión de Cameron, pois posiblemente tamén teña maioría. E sair da Unión Europea é moi doloroso. Pero eu insisto, vostede, por exemplo, está a favor dun referéndum en Cataluña, si ou non? Claro. Sí. Cal é a diferencia? O sea, por que en Gran Bretaña son irresponsables? Pero eso teño que dicilo a eles, porque en Madrid decían que era imposible que en Cataluña houbera un referéndum porque a Unión Europea xa dixera que non. E a Unión Europea nunca dixo que non. Bueno, era un dos argumentos que se utilizaron. Claro, pero que a Unión Europea non dixo nada sobre Cataluña. Un dirigente da Unión Europea pode dicir unha cosa, pero eso non é a Unión Europea. A Unión Europea non dixo nada. Con isto non nego as dificultades do problema. Mais aínda, se Chipre di que non, Cataluña non entra. Está claro, porque hai dereito de veto, non? Pero o que pasa en Escocia, por exemplo, eu fui ao momento daquele referéndum, estuve ali, porque somos amigos daquela xente, non? O que pasa ali demostra que é posible. Eu poño, por exemplo, tamén o que pasou en Alemanha, non? O sea, era imposible que un Estado como a República Democrática Alemana pasara a República Federal Alemana, os dous igualmente legítimos como consecuencia da Segunda Guerra Mundial, e deuse entrada sin cambiar ningún tratado europeo, non? Incorporouse unha vez que caeu o muro e xa está, non? Non, tomaron a decisión de que se incorporara, non? Foi unha decisión que tomaron entre todos, incluso os da parte do leste, e non se cambiou ningún tratado. Non acaba de ter claro que se vai a producir o Brexit, finalmente, non? Por moito que fora votado pola maioría dos ingleses. Non me atrevería a decir iso, pero eu estaría atento ao que pasa, Non me atrevo a decir iso, pero o que non pode ser é que quede a Unión Europea, digo, a Gran Bretaña, ou, diríamos, ao Reino Unido, coa condición de que se derogue a idea de que somos cidadáns europeos. E os que queren ir a traballar con certas reglas, posiblemente, a Gran Bretaña, son cidadáns europeos que teñen dereito a buscar traballo en Londres. Claro. De todos xeitos, Camilo, eu teño a sensación de que a Unión Europea está en crise, o concepto da Unión Europea. Bueno, crise ten varios significados estar en crise. Claro, pode ser tamén unha cousa boa, non, de transformación. Pero quero dicir, hai nestes anos que levamos de crise económica, na que tanta xente en Galicia, en España, o está pasando como está pasando, moitos partidos, algúns de esquerda, identificaron os problemas que tiñamos aquí ca Unión Europea. A famosa troika, as obrigas do déficit que viñan de Europa, a austeridade, bueno, como que apareceu unha idea de que Europa en realidade non era o que solucionaba os problemas, sino a que creaba os problemas. Bueno, vamos a ver. A crise económica europea é a crise do capitalismo depredador. Tuvo consecuencias do capitalismo neoliberal, que queren acabar mismo con as institucións democráticas e facerse donos de todas as institucións tales como a sanidade pública, a educación pública, etcétera, non? O sea que hai unha relación deso co capitalismo que domina neste momento na Unión Europea, en moitos países.
eu adoito dicir que o feito de que aquí goberno PP non me quere dicir que eu emigre de Galicia, non? E o feito de que domine o capitalismo neoliberal non significa que eu poda estar en contra da Unión Europea, non? Pero hai xente que non fai esa distinción. Efectivamente, hai que criticar a Unión Europea nese sentido, e eu dirixo a crítica cara aos estados que aceptan ese sistema e que provoca austeridade e todo iso, pero eso non me leva a min a poñer en causa a Unión Europea como proxecto histórico, que de eso se trata, non? Pero é curioso, de todas formas, que no Estado español o debate que hubo para as eleccións, Europa desapareceu. Foron liortas entre os partidos, pero non se puso sobre a mesa a dicir, bueno, que Europa queremos, que Estado español queremos, que Cataluña queremos, etc. Pero Europa non apareceu en ningún sitio, foi unha liorta entre partidos e as realidades do mundo desapareceron. A única realidade que apareceu na campaña foi Grecia. Pero e China? E Venezuela. E China, claro, e Venezuela, pero e China, e Brasil, e África, e o cambio climático. Estuveron ausentes absolutamente, con unha responsabilidade terrible, non? Entonces, que se discutiera sobre Europa, a mí me agradaría eso, claro está, pero que a xente non dixera simplemente Europa, pois, son os que fan o capitalismo neoliberal, son os que gobernan elexidos pola xente, en moitos países de Europa, non en todos. Pero manda tanto, por exemplo, a Alemania nestes momentos na Unión Europea, isto que se dice, a que manda na Unión Europea nestes momentos é Angela Merkel. Bueno, vamos a ver, no Consello Europeo cada país ten un voto, depois hai unha serie de proporcións, etc. Pero claro, a Alemania son 80 millóns de habitantes, non pode mandar o mismo a Alemania que Chipre, non? Pero non estamos falando de eso, falamos de, bueno, desa vocación de Alemania de decidir as regras de xogo, moitos aseguran que en beneficio propio tamén, non? Da banca alemana, sí, que foi o que prestou para todo o desastre español, estou de acordo. Eu non teño tan mala opinión de Angela Merkel, Ahora, cando foi o dos refugiados, dixo que había que acollelos, Dixo inmediatamente, pois tuvo problemas internos. Eu non creo que a enemiga dunha Europa diferente sexa Angela Merkel, Non, evidentemente, é conservadora, teño outra posición política, pero non me apoio a eso simplemente, non? Pero na Unión Europea, claro está, é democrática, no Parlamento Europeo todos os diputados teñen liberdade absoluta, incluso poden votar en contra do seu propio partido, etc. Pero creo que a cuestión de Europa pois ten outros remedios e non se pode discutir sobre eso sin pensar a incidencia dun capitalismo depredador, un capitalismo que nega os avances sociais, etc. E eu creo que eso desapareceu da polémica española, non? Bueno, está con nos Pablo Carballo, tamén moi boa noite. Vai nos axudar a poñer o broche final a esta conversa con Camilo Nogueira, con algunhas cuestións concretas que teñen que ver ca súa biografía política. Que se toque, como nas pachangas de baloncesto. Señor Nogueira, se tivera que resumir a súa infancia cun só recordo, cal sería? Un só recordo? Que sei eu? Pois cando empecé a salir con rapazas... Lembra a primeira? 15, 17 anos. Non tuve novias formais como se teñan. Daquela non había novas profundas aos 16 anos en absoluto, non había, non? Non, cando empezas a sair, a vivir, a xogar e todo iso, eso recordo. Tamén a familia, os pais, as irmás, teño dúas irmás, unha avoa que estuvo traballando hasta cando tiña 84 anos e cando morreu tiña 93. Dixen antes que iba polos arredores de Vigo, Mos, etc., a comprar galiñas para vendelas no mercado do Calvario, as dificultades incluso do meu pai e a miña... Hubo momentos moi difíciles para todo o mundo, claro está, salvo algúns ricos, non? Iso que recordo, pero en todo caso... digamos, non teño recordos profundamente negativos, malos, pero non negativos. Falaba da súa avoa, falaba da súa familia, das súas irmás, de Teresa, de Paz, dúas fillas, Alba e Natalia, a súa dona, moi rodeado de mulleres. Non sei se eso lle ten influído, señor Nogueira, pois nunca pensei eso, pero estou orgulloso en todo caso de ter fillas, que o que me corresponde a min, e a miña muller ter fillas. A miña muller son 9 irmáns, e entre... os fillos, sobre todo da miña irmá maior, e os da miña muller somos entre 60 e 90 neste momento, E de vez en cando, outro día na festa de Trasalba estaban ali
que sei, por lo menos 30 ou así, O ¿no? sea, que cumpriron. E van cumprindo, e ahora, en moitos casos, sobre todo da parte da miña muller, porque eran nove irmáns, pues uns están en Filipinas, outros están en Madrid, outros están en Barcelona, outros están en África, en fin, andan incluso en México, andan dispersos. Espallados polo mundo. Pero o WhatsApp fai milagres. Sí. E hai un continuo recordo todos os días de contarse cousas e tal, non? Son as ventaxas das novas chamadas novas tecnoloxías, non? Cunha familia tan ampla, falabades antes do idioma, e cantos dos seus netos son galego-falantes de xeito habitual, eh? Non digo que sepan falar o galego. Todos, pero de forma natural, ademais, Pero todos falan inglés e francés tamén, E falan castelán perfectamente. Bueno, digo que o castelán é mellor falado en Galicia que en Madrid, En Madrid están destrozando o castelán, non é máis que oír a cousa. Están destrozando. Todos falan galego habitualmente. E falan galego na escola tamén, E sacan, en xeral, moi boas notas. Mellor hai algunha excepción, pero non é o caso. Pero falan absolutamente todos. Presumindo da voz. Pero ese fenómeno de falarlle aos fillos en galego na cidade, porque no mundo rural tan maravilloso culturalmente sempre se fixo, pero eu noto que na cidade está emerxendo unha xeración de que as nais lle falan aos fillos en galego, cosa que non pasaba aí ben poucos anos, porque o tránsito do mundo rural á cidade era desastroso nese sentido, e pudo ser máis se non existira autonomía, pero hoxe creo que está cambiando. Eu vexo a moita xente, estudiantes de Santiago, que están na universidade e falan como falaban cos seus pais. Pero eu estou moi atento a iso, porque a mellor percibo cosas que non se perciben habitualmente, non? Bueno, con unha trayectoria longa política, non sei cal foi o seu mellor momento ou máis satisfactorio como político e tamén o peor, o que o peor recorda. Dos peores non falo, habitualmente non falo, non podía decir exactamente. Desde o punto de vista político está claro que ao comenzo do Parlamento nós, que éramos unha minoría, fomos bastante decisivos, na protesta porque non nos recoñecían como nacionalidade, no Estatuto do 16, nas tres primeiras legislaturas que influímos enormemente. Hai unha certa idea que está por Galicia, o que Galicia debe ser, que en parte foi creada por nós no Parlamento galego, O sea, non se pensaba eso. Desde Madrid ainda somos un país excéntrico, etc., cando estamos a igual distancia de Inglaterra que de Tarifa, non? Ainda, e donde, é obvio dicir tamén que saiu Carlos V para ir a Quisgrán, saiu Felipe II para casar con súa prima Mari de Estuardo, viu Felipe Formoso para casar ca fillo dos reis católicos, e iso para a historia do Estado español é concebido como que Galicia é un país que non ten a relación co mundo, cando incluso na propia Idade Media o comercio galego chegaba desde o Báltico hasta o Mediterráneo, e esa personalidade, por así decirlo, negada, parece mentira, coa riqueza que se supón, non? Pero, en fin... Pero momentos amargos non lembra algún... Bueno, a morte da familia, non? Pero digo, sí, pero políticamente, digo. Algunha derrota electoral, algún... Sí, pero teño momentos, pero non quero... Prefire non... Sí, prefiro non apoiarme neso. Posiblemente se un carácter meu iso, Sí, non, pero eso tamén axuda a resistir, Somos conscientes de que un rasgo do carácter de Camilo Nogueira. Non sei se existe o camilismo, agora o que di, porque que se considera camilista no libro, o camilismo como... Existe o camilismo? Esencia política. Hai moitos compañeiros, pero hai camilistas no Parlamento Europeo tamén, O sea, quero dicir que hai Sí, pero hai un xeito de entender... Hai xente amiga, e por certo, que conseguiron facer un libro, creo que interesante. Sí, o libro está moi ben, efectivamente, que ten que ver con este premio. Pero decía, hai un xeito de entender a política e o nacionalismo galego que se podería chamar camilismo. Bueno, eu contribuí, evidentemente, antes de nós, hubo moitos outros, non? Pero cun acento particular que ten que... Moitos amigos e amigas contribuímos a crear a idea de Galicia que se acabara impondo. Eu creo que se acabará impondo.
Pero ese acento conciliador que ten Camilo Nogueira, esa vocación de ver sempre o vaso medio cheo e non medio baleiro... Non, pero é unha reflexión racional, non é simplemente un carácter, é unha reflexión racional, non? É unha decisión. Cando eu digo que a sociedade galega está preparada para un proxecto nacional e non están os partidos políticos, non é optimismo, simplemente é unha realidade, non? Cando eu digo que temos que estar orgullosos, diríamos, incluso de que Galicia, cando respirou un pouco despois dos anos 60-70, convertiuse dunha Galicia maioritariamente rural nunha Galicia urbana e industrial, sin prejuicio dos sectores primarios, por así decirlo, muitísimo máis importante que Madrid. Madrid vive de nós, pero Galicia exporta tanto como Cataluña proporcionalmente, e tanto como País Vasco e Navarra. Os galegos non son educados a pensar niso. Temos unhas industrias moi singulares. En 10 sectores económicos, Galicia é prácticamente hexemónica no Estado español. O sea, o que a xente queda asombrada por aí adiante, ao ver que supón a fábrica de Citroën en Vigo, o Inditex aquí, os graniteiros, o Porto de Vigo, o tal, todo eso, aquí miramos con mirada española, nos mismos mirando a Galicia con mirada española, pero por aí adiante empeza a non ser así. Pero apoia esa teoría da colonización que tantas veces se apelou, por exemplo, dende o bloque nacionalista galego? Sí, pero a cousa é moito máis simple, vamos a ver. Galicia é o máis diferente á concepción de España que hai, máis que Cataluña e Euskadi. O sea, Galicia ten unha personalidade histórica propia, que moito máis que Cataluña e, desde logo, que Euskadi, e a idea de que se transmite de España basada en Castela ven pola negación de Galicia, pero sería unha cosa, non sería formidable que un día o rei de España dixera esas 4 linguas nosas, 2 que se falan en Latinoamérica, eso está prohibidísimo, non pode decirlo, pero que 2, entre comillas, porque non son estrictamente españolas, mas non podía ser recoñecido no Estado español como unha riqueza. Isto non é ser optimista, simplemente é unha realidade que se pode materializar en calquer momento, non? Pero hai nacionalistas galegos que non lle gusta isto, Hai xente que esta idea que é unha idea españolista, claro, a idea de que iso non é galego e tal, non? Mencionaba vostede a Citroën, agora cando falaba das empresas, lembrando o seu pasado no mundo do sindicalismo, na década dos 70, e vendo os sindicatos agora, señor Nogueira, que pensa? Bueno, os sindicatos fan a súa función. O problema é que os partidos actúan como sindicatos. Os sindicatos o que fan, a CIGA, por exemplo, é un sindicato dominante en moitos sectores, non? O problema é que os partidos non poden actuar como un sindicato é outra cousa. Un sindicato, si defende parcial, un sindicato de rama, por exemplo, os dereitos dun 10% da sociedade, eso é para sempre. Pero se un partido político se contenta ou se está satisfeito ou está tranquilo representando un 10% da sociedade, está acercándose ao abismo, porque co 10% non podes, sobre todo se non estás nun estado propio e constituído, estás continuamente en perigo, non? Pero os sindicatos cumplen a súa función. Eu voto de menos, que falamos moito de Europa, voto de menos que non exista, neste tempo crítico, non este o sindicato europeo presente como está o Parlamento Europeo. Por que pasa isto? Están os sindicatos actuando como parte de cada un dos estados. Eso a mí sí que me escandaliza. Eu teño falado moito deso no Parlamento Europeo tamén. Como eso, estamos nesta crisis tan terrible e como non hai unha organización de sindicatos que tiña que ser poderosísima se actuara en función da Unión Europea, porque temos problemas que son da Unión Europea, expresados diferentemente en cada Estado, pero son da Unión Europea, e en cambio desapareceron prácticamente, incluso os do Estado español, non? Bueno, envexamos xa de todo o que ten viaxado vostede, vendo algunhas das fotos que hai por aí no libro, de todas esas viaxes, así que son moitas, dígame algunha que lle teña marcado especialmente, tanto as que fixo por cuestión profesional como as que ten feito a título persoal. Uns 50 países, creo que coñece Camilo Nogueira, que non está mal, debe ter un pasaporte ben lustroso. Teño que dicir que Palestina, fomos con membros do Parlamento Europeo e despois, cando xa non era Parlamento Europeo, con compañeiros que seguían sendo diputados e diputadas, o que máis me obriga a pensar que é unha cousa que hai que solucionar é Palestina. Cisjordania non está en mans palestinas.
sigue estando en mans de Israel. De tal manera que os palestinos teñen únicamente un goberno limitado das cidades, pero todo o resto de territorio é do Estado de Israel. Ainda hoxe vin por aí Vargas Llosa, unha reportaxe este domingo, sí, dixo cousas que eu mismo estando por aí percibín, non? Os que colonizan parte de Cisjordania teñen carreteras exclusivas, e os outros van por carreteras secundarias, e para ir dun sitio a traballar dentro de Cisjordania teñen que pasar por controles humillantes, especialmente rapazas novas, e están humilladas que teñen que fazer eso. É unha cosa realmente terrible, porque hai moitas outras cosas que podía falar, pero eso creo que é imperiosa resolver ese problema tan crítico, sobre todo porque os israelíes en Tel Aviv, a 40 kilómetros do desastre de Gaza, pues se consideran moi europeos. Eles dicen que o aeroporto que fixeron é un principal de Europa, ou un dos principais de Europa, non? É unha cosa realmente que necesita solución, e eu quedaría niso. Bueno, ademais do que temos sobre a mesa, señor Nogueira, recoméndeme un libro para entender un pouco a sociedade na que vivimos actualmente. Ui, a sociedade que vivimos? Non sei. O entender Galicia. Sí, no, si collo, non sei onde viña unha referencia a Steiner, por exemplo, estes días. Sí. Unha entrevista este fin de semana. Esa xente, non é que eu teña ese carácter exactamente, pero esa xente que é moderada e ao mesmo tempo profunda no suicio da sociedade e do que hai que facer, eu creo que dá gusto lelo, non? Dá gusto ler ese tipo de xente. A verdade é que as palabras de Steiner este fin de semana sí que son para telas moi en conta. O Jude, por exemplo, cando escribe sempre hai... Por certo, le xin a dous judeus, que lle vou facer. Pero é xente que ten que profundamente democrática, profundamente transformadora, e ao mesmo tempo ten unha posición moderada nas cousas, non parte de dogmas que negan a realidade moitas veces. Se parece a alguén o que está dicindo, verdad? Se parece un pouco ao que transmite Camilo Nogueira. Imos rematar esta conversa cunha frase de Suso de Toro, que é unha das persoas que escreve neste libro Pensar Galicia, pensar o mundo, que se edita con motivo da entrega dese premio Trasalba, e esta semblanza que fai Suso de Toro, ao principio, di o seguinte: teño orgullo de pertencer a un país que dá persoas tan valiosas como Camilo Nogueira Román, e a pena tamén de pertencer a un país que non foi capaz até agora de aproveitar as capacidades dos propios fillos que crea. Comparte esta visión de Suso de Toro? Bueno, non sei que decir, pero que esas carencias que ten Galicia veñen de séculos de opresión, ¿no? Entre comillas, ¿no? Entón, Galicia non lle deu ocasión de pensarse por sí misma na súa realidade histórica e do presente, ¿no? Eu creo que ven de aí. Eu non lle botaría a culpa a ninguén hoxe en día, ¿no? E hai unha cosa que non dixen, pero que hai que ter moi en conta, A diferencia de Cataluña, mentras a sociedade se mantiña e resistía, e no século XIX empezou as aspiracións nacionais galegas, a Igrexa galega, durante 5 séculos, prácticamente non tuvo ningún arzobispo galego. E un momento que chegaba ao arzobispado, chegaba tal. E hubo moitos presidentes do goberno galegos. E hubo moitas clases dirixentes que mandaban en Madrid. Ainda hoxe en día. Hoxe en día hai moitos galegos mandando en Madrid. Entón, tíamos un país que mantén a súa personalidade, pero que o ven... Porque a archidiócesis de Santiago era poderosísima, poderosísima. E era entregada a arzobispos alleos e os gobernantes de Madrid o mismo. E entón, esa é unha eiva que temos nós, non? Entón, construir a Galicia políticamente desde esa realidade é moito máis costoso. En Cataluña, por exemplo, non foi así. Estuvieron tamén en Madrid, pero menos, por así decirlo. E unha cosa, e con isto termino. En 1700, cando chegaron os Borbón, quixeron impor o castelán contra o catalán en Cataluña, e a Igrexa dixolles que non. E en Galicia o galego foi imposto en 1500, e Galicia incluso históricamente foi negada. Entón, estas cosas históricas, e non me quero apoiar eso nada máis, porque estou pensando no futuro, claro está, pero esas cosas explican o que somos. E, por outra parte, como Galicia ten o 50% dos lugares de España, non hai ningún país español e do mundo que teña tanta intensidade cultural e tantas festas
e tanta simpatía en todo o que fan, eso non o temos en conta, Incluso aproveito para decir que en Galicia non hai o chamado mundo rural. Nas vilas hai xente tan culta e tan indo á universidade e traballando como nas cidades. Hai unha Galicia que cambiou muitísimo e empezamos a darnos conta disso, pero é unha realidade, Pois de verdade, Camilo Nogueira, un auténtico luxo escoitalo como sempre e un auténtico luxo escoitar o seu optimismo existencial, de verdade que dá gusto, con ese análise profundo das cousas, pero... Se eu pose existencial, estou máis de acordo. Bueno, existencial. De verdade, un placer compartir minutos de televisión e conversar con vostede. Gracias a vos, Graciñas, de verdade, un placer auténtico, gracias. Imos facer a última pausa publicitaria e seguida regresamos para escoitar os últimos titulares da xornada da boca, como sempre, de Uxía Rodríguez. Voltamos enseguida.